buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy vamos a hablar de Ferrol y de su potencial turismo que tiene. Como no, hablaremos de la Semana Santa ferrolana, que fue todo un éxito, entre otros asuntos. Y para hablar de todo ello, esta noche tenemos el placer de contar con la presencia del vicepresidente de la Diputación, además de responsable de áreas como turismo, promoción económica, artesanía y cadena agroalimentaria, con José Regueira. José, muy buenas noches y gracias por venir. Muy buena noche, un placer. Uno de los principales temas que me gustaría comenzar esta entrevista es hablando de la Semana Santa ferrolana, fiesta de interés turístico internacional, y que desde la Diputación siempre han visto la importancia que tiene para Ferrol, para la comarca o incluso para la provincia. ¿En qué se puede decir que se centra el apoyo de la Diputación para esta Semana Grande? Bueno, nós somos unha entidade sobre todo colaboradora sobre todo en ámbitos turísticos onde o contraste está demostrado. Eu creo que acaba de decir moi ben, a Semana Santa da Ferrolana é unha festa de interés turístico internacional. Aí están os datos que foron presentados recentemente, que demostran claramente o que é capaz de ocasionar unha Semana Santa, unha festa de interés turístico internacional a unha sociedade como a ferrolana: 50 millóns de euros de retorno, 400.000 visitantes e prácticamente un 100% de ocupación hoteleira, non? Eso trasladado á restauración e a todo o ecosistema de empresas que traballan no ámbito turístico é moi importante. Ademais, en temporadas que non son exactamente temporada alta, aínda que Semana Santa así o é, donde eu creo que esta Semana Santa ferrolana está servindo non só de foco para só a cidade de Ferrol, sino para toda a comarca, non? Por lo tanto, para nós é moi importante, e todo o que se nos pide a Deputación de apoio a este evento, pois no que podemos, evidentemente, intentamos axudar e botar unha man. Eu creo que falar da Semana Santa ferrolana é falar dun evento importantísimo a nivel turístico para toda Galiza, sin dúbida, pero sobre todo é un evento de referencia no que é a Semana Santa, en concreto no norte do Estado, non? Eu creo que hai moi poucas Semanas Santas que poidan empatar coa de Ferrol no norte, que é moi diferente ás Semanas Santas que se dan no sur. Eu creo que a nivel de, máis alá do religioso, que eu aí non vou a entrar, pero a nivel de cultura, de tradición, de patrimonio, porque o patrimonio eclesiástico que agocha Ferrol é moi importante, pero sobre todo o nivel de implicación do que é a propia sociedade ferrolana, non? 5 cofradías, máis de 3.000 cofrades, lista da garda en un evento tan importante como isto. Son cifras que demostran perfectamente que estamos falando de algo moi singular no ámbito turístico galego, que temos a sorte de ter na cidade, na provincia da Coruña, que temos a sorte de ter na cidade de Ferrol, non? Podemos hablar, por tanto, de un turismo de calidad. Sí, eu creo que ademais é o turismo que merece Ferrol, non? Estamos falando, eu creo que antes comentábamos a micro cerrado, dende hai moitos anos, dende que a min me toca de alguma maneira presidir a área de turismo da Deputación, toda a zona do Golfo Ártabro e Ferrol singularmente, para nós foi un elemento fundamental na promoción turística, e creemos que tanto a cidade de Ferrol como o que rodea a cidade de Ferrol fora do ámbito municipal, pero tamén dentro do ámbito municipal, a nivel paisaxístico, a nivel patrimonial, a nivel de moitas tipoloxías ou subsectores de turismo monumental, turismo urbano, turismo industrial, turismo militar, turismo deportivo, turismo paisaxístico propiamente dito, é unha xoia que merece o mellor turismo posible, non? Eu creo que a veces empeñámonos en manifestar cifras de cantidades cando realmente o que debemos é, sobre todo, intentar conseguir que nos visite aquela tipoloxía de turismo que é capaz de saber valorar o que lle estamos dando, non? E iso fala dunha relación calidade-prezo. Eu creo que a Semana Santa ferrolana é un evento que merece o mellor turismo posible, o turismo que saiba ver máis alá dun episodio, dun evento religioso, senón todo o patrimonio que encerra, tanto material como inmaterial, ese evento que ademais son
ao longo dunha semana máis de 20 procesións, se non me equivoco, sobre 23 creo que son. Todo iso, pois, bueno, é un bagaxe cultural moi grande e merece xente que cando disfruta o saiba valorar na súa xusta medida, pero tamén que saiba valorar o que unha cidade como esta lle pode estar dando ao mesmo tempo de que ven disfrutar unha Semana Santa, non? Patrimonio urbano, patrimonio militar, patrimonio industrial, un dos barrios mellor trazados da historia de Galiza. Bueno, eu creo que ten moitísimas cousas, patrimonio de arte urbana, que a min gustame moito. Eu creo que esta cidade agocha un montón de tesouros para os que a Semana Santa seguramente é o elemento tractor máis importante en unha boa parte do ano, non? Cree que la comarca de Ferrolterra está infraexplotada? Eu creo que está por explotarse aínda. Eu creo que todo o que é a comarca e todo o que é o territorio de Ortegal é un territorio que afortunadamente aínda ten capacidade de carga, non adolece de enfermedades turísticas que en outros sitios ao mellor xa se empezan a manifestar, non? Por lo tanto, non temos datos concretos, obxectivos que poidan afirmar ou reafirmar o que eu estou dicindo, pero intuitivamente podemos ver que aínda queda moito turismo que poder convocar a todo o territorio. Creo que ten un potencial enorme, e creo que ao marxe da propia cidade, logo todo o que é a costa merece un impulso turístico que sexa capaz de xerar oportunidades para a xente máis xoven, pero tamén para a xente residente, que evite que se nos siga escapando talento para outras zonas e, sobre todo, que dé impulso a moitos locales que necesitan tamén dese músculo de visita para seguir sobrevivindo e manter poboación tamén nun ámbito como é o ámbito de toda a costa que temos por aquí, que é un ámbito bastante rural, de concellos non moi grandes, pero concellos que teñen un potencial enorme. Estamos falando tamén de que nese territorio conviven unha cidade espectacular como esta, pero logo concellos que teñen eventos de primeiro nivel como o Pantín Classic, pero temos un xeoparque mundial que significa estar na élite mundial de territorios a nivel global. Se reunimos todo isto en un pack... Eso é magnífico, un parque natural como é o das Fragas do Eume. Bueno, creo que temos un montón de elementos cos que podemos confeccionar o mellor plato posible, alta gastronomía, por decirlo de algún xeito, non? E creo que estamos empezando a creer que eso é moi importante. Eu creo que nestes momentos a sociedade desta comarca empeza a creer que evidentemente temos pulso e temos músculo suficiente para ofrecer a todo o mundo que queira comprobalo o mellor dos menús turísticos posibles, non? Neso estamos e creo que os datos ano tras ano nos últimos anos están demostrando que o potencial está aí e que ademais está empezando a despuntar no escaparate turístico de Galicia, non? Desde la propia Diputación, usted presente como responsable del área de turismo, está presente en muchas ferias que se celebran a lo largo de todo el año. ¿Qué feedback recoge de la Semana Santa? Pois moi bo. Eu creo que vivimos nun país maravilloso. Hai no que reivindicar así, non? A ver se somos capaces de non estropealo moito, pero vivimos nun país maravilloso, que cada vez que fai unha oferta concreta de calquer ámbito de lecer ou de ocio que podemos de alguma maneira aparellar a épocas vacacionales, pois é unha baza de triunfo, non? E creo que a Semana Santa ferrolana, por ser moi diferente a outras, por ter seguramente unha dirección tamén diferente a outras, que bebe tamén un pouco, pareceme a min, aínda que non son experto en Semanas Santas, desa tradición mariñeira da propia cidade, desa tradición militar, pois resultalle moi atractivo a un público que moitas veces é un público tamén especialista en Semanas Santas e que recorre moitas ao longo da súa vida, que vai elixindo unhas e outras. E creo que esta, por a súa diferenciación, pero por a súa calidade tamén das imaxes que saca as diferentes procesións, a maneira que ten tamén a sociedade de respaldar e de convocarse, autoconvocarse en este fenómeno máis alá da religiosidade, pois resulta moi atractiva. Por a Semana Santa ferrolana, supoño que dentro do Concello terán datos máis concretos ou dentro da Xunta de Galicia, pero nós, cada vez que estamos en feiras e nos preguntan por este territorio, un dos elementos por os que solen preguntar é por a Semana Santa, non? Que facilidades ou que dificultades hai a hora de conseguir aloxamento, cales son as mellores épocas para estar en Semana Santa, por lo tanto é un elemento moi importante dentro do escaparate turístico da comarca e da provincia. Vamos. Estamos hablando del gran potencial que tiene la comarca. ¿Cree que el transporte lastra que tenga una mayor acogida?
Eu creo que temos un déficit de transporte. Seguramente creo que o obxectivo fundamental do turismo do futuro na provincia da Coruña, sin dúbida, pero tamén en Galiza en xeral, é mellorar a conectividade. A conectividade tanto interior como a conectividade de chegada. Eu creo que se está traballando en iso, hai foros e comisións abertas para afrontar o reto, pero eu creo que merecemos, para facer ese fenómeno que citamos tan habitualmente, que é o da desestacionalización, necesitamos ter conectividade con espazos a nivel global que, na época en que nós estamos traballando, eles estén de vacacións para que, de alguma maneira, os meses de menor intensidade turística do territorio pois se convirtan en atractivos para a xente de fora. Temos que ter mellor conectividade aérea, sin dúbida. Temos 3 aeroportos, pero agora mesmo nos chegando moitísima xente a través de Porto que dende os nosos 3 aeroportos, e logo eu creo que temos que modernizar e temos que asumir que o territorio necesita ferrocarril. Debemos estar... Siglo XXI, un ferrocarril como el Foro Ciudadano polo Ferrocarril que hai aquí formado en Ferrol. Eu creo que o reto é bueno, xa casi todos os territorios turísticos destacables a nivel global, pois cando chegas a un aeroporto percibes claramente que a conectividade máis limpa, a conectividade eléctrica por transporte público a través de ferrocarril está presente prácticamente en todos eles. Nós agora mesmo que pasamos de ser un territorio turístico adolescente ou incipiente a ser un territorio turístico xa con uns datos que creo que falan moi ben do destino, pois necesitamos afrontar seguramente ese reto de mellorar a conectividade de chegada, pero tamén a conectividade interior que lle facilite ao turismo que chega aquí sen vehículo propio, que se mova con normalidade, sobre todo entre as grandes cidades, e a partir de aí pois xa miraremos outro tipo de conectividades, non? Tamén existe a conectividade en bicicleta ou outro tipo de conectividade, pero estamos traballando continuamente, falando continuamente de sustentabilidade, e para facela real, pois temos que mirar que a conectividade máis limpa posible este presente no territorio e que o turismo que nos visita sexa capaz de chegar dende un aeroporto de saída a un aeroporto de chegada con certas facilidades despois de moverse, non? No solo la Diputación se centra y apoya la Semana Santa ferrolana, también tiene su apoyo la candidatura de Ferrol a Patrimonio de la Humanidad. ¿Es optimista? ¿Cree que sí, después de tantos años, creo que se empezó en 2007 a trabajar en esta candidatura, ahora parece que ya va más adelante? Bueno, sí, Ferrol tiña tamén a circunstancia de que estaba competindo con outra candidatura galega, por tanto, por aí non o tiña fácil, pero eu creo que Ferrol, por moitísimas cousas, porque acabamos de citar unhas cuantas, merece esa candidatura, merece esa certificación como Patrimonio Mundial. Eu estou absolutamente seguro de que a vai a conseguir. Nós levamos traballando prácticamente do inicio deste novo período en Deputación de 2015 coas diferentes gobernos que houve na cidade en esa candidatura. Estamos absolutamente convencidos, non temos ninguna dúbida de que o patrimonio ferrolano merece a certificación UNESCO por moitísimos motivos. E tamén sabemos que máis pronto que tarde o vai a conseguir, pero eu sempre reivindico algo que para nós é moi importante e que noutra certificación a nivel UNESCO nos serviu de moito, que é o camiño. Eu creo que cando estivamos traballando na certificación de Ortegal como Xeoparque UNESCO, o que fomos capaces de facer é crear pois unha comunidade a favor desa certificación, e os réditos dese traballo diario, aínda que non chegue a primeira, porque a nós non nos chegou a primeira, sirven para que no futuro, máis pronto que tarde, chegue, non? Ese traballo que se fai coa sociedade buscando pois a mellor candidatura posible é un traballo que lle dá réditos inmediatos á propia cidade, non? Porque sempre se abren vías de negociación e sobre todo de diálogo para, primeiro, percibir que hai cuestións que temos que mellorar e sobre todo para articular os medios e os recursos para melloralas. E, polo tanto, as cidades e os territorios, a través dese nivel de participación, até que chega a certificación xa definitiva do selo, pois tamén van mellorando, tanto na súa parte social como na súa parte monumental. Polo tanto, eu creo que é moi boa nova para Ferrol manter esa candidatura viva, mellorala. Eu creo que cada ano que pasa a percepción que temos dende a Deputación é que a candidatura é máis sólida, máis potente, está mellor fundamentada. Pero aún queda bastante, ¿no?
Eu agardo vostede? que quede o menos posible, pero algo sí queda. Primeiro, hai un montón de trámites que facer, hai un montón de filtros que pasar, son moi poucos os que chegan á parte final de cada ano, pero eu creo que eso eu faría un chamamento á paciencia, non? A non desesperación, porque cando un está seguro do produto que ten, eu creo que toda a sociedade de Ferrol ten que estar seguro que ten unha cidade espectacular, pois a certificación vai a chegar. Pero todo o camiño tamén é importante, ese camiño é o que se está andando agora, e a sociedade ten que, de alguma maneira, acompañar a gobernanza en ese camiño, ser parte activa e, sobre todo, ser parte propositiva, non? Porque propoñer está ben, e logo ser, sobre todo, coherente no que se está presentando. E, sobre todo, eu digo que eso, que hai que, de alguma maneira, intentalo unha e outra vez cando se está seguro que se está propoñendo, non? Xa digo, non podo dicir máis que creo que os ingredientes que ten Ferrol, pois, dificilmente os vai a sumar moitísimas outras cidades, non? Polo tanto, eu absolutamente optimista, vamos. Hablaba anteriormente de la distinción conseguida por el Xeo Parque Cabo de Ortegal. Hoy mismo, esta tarde, en Cedeira han presentado la marca agroalimentaria Cabeo Ortegal. ¿Cuál es el objetivo y esta adhesión de empresas y productores? ¿Qué es lo que se busca y para qué? Bueno, Deputación temos convertido a enogastronomía no primeiro elemento do noso escaparate. Creemos que temos un territorio absolutamente rico, estamos falando da parte patrimonial, do patrimonio material e inmaterial, pero logo hai un patrimonio gastronómico enorme, non? Temos unha terra que produce uns alimentos de contraste internacional, de moitísima calidade, de moitísima seguridade alimentaria, e temos tamén por primeira vez un sector de restauración que é capaz de colocarse ao mesmo nivel que calquer outro sector de restauración a nivel internacional. E temos lo que reivindicar, porque o turismo gastronómico é unha parte moi importante do turismo que chega á nosa terra e cada vez é máis importante. E creo que Ortegal, que forma parte o Plan de Dinamización de Produto Turístico, o Fondo de Sustentabilidade que estamos xestionando, forma parte do Plan Enogastronómico de Galicia, pois necesita ter unha marca propia, que é esta Cabeo que acabamos de presentar, e agora o reto é unir a esa marca pois todo o músculo de calidade agroalimentaria que temos aí. Os produtores, a transformación, que tamén é importante. A Fusqueña tiene aí un papel importante, Fusqueña ten un papel importante, pero tamén temos industrias transformadoras importantes a nivel de queixo, a nivel de pan, galletas, a nivel de conservas, a Pureza, por exemplo, sin facer publicidade. Hai un montón de produto, transformación de produto e restauración que merece estar en esa marca e darlle de alguna maneira valor tamén ao territorio dun xeoparque a través dunha marca singular de moitísima calidade anclada no propio territorio e que saiba tamén xenerar oportunidades para a xente máis xove. Nós estamos vendo como afortunadamente cada vez xente que foi á universidade pero saliu da universidade ou ben decepcionada coa licenciatura que conseguiu ou coa diplomatura ou ben que se lle abriron outras expectativas que decidiu mirar hacia o medio productivo do ámbito rural para, de alguma maneira, buscarse o seu futuro. Esa xente fai moi ben o packaging, a presentación, ten estrategia de mercado, ten a sorte de estar nun territorio onde hai moi bo produto. Pois eu creo que con todo isto podemos xenerar unha dinámica moi positiva para que a xente siga vivindo en un territorio tan rico como é toda a zona de Ortegal, de Ferrolterra, e, sobre todo, que lle saiba dar ao mundo produtos de altísima calidade detrás dunha marca donde a Deputación, o Estado e a Xunta de Galicia, a través dos fondos Next Generation, acabamos de investir unha cantidad importante de diñeiro, ¿no? Volviendo a Ferrolterra, también desde la Diputación están llevando a cabo una demanda histórica, mejorar esas baterías militares, parece que los están dando ya pasos en esta mejora de accesibilidad y convertirlas en un aspecto también más didáctico. Perdona, ¿cómo se encuentra exactamente a día de hoy estas...? Pues acabamos de ter unha reunión tamén no día de hoxe sobre o estado do proxecto. A Deputación está traballando en dous planos no ámbito das baterías de costa, nun plano de fondos Next Generation que me toca xestionar a min, pero hai outro plano que xestiona medio ambiente que tamén é moi potente en canto á parte das baterías. Nos encargamos máis de patrimonio histórico da cidade de Ferrol e mellora a accesibilidade das baterías, e o outro plano encárgase máis do que é a posta en valor do propio recurso militar.
Eu son optimista, como no caso do selo UNESCO para a cidade, en que ese produto de patrimonio militar, histórico, todo o que ten a ver coa defensa da ría, todo o que ten a ver tamén co nacemento de Ferrol como sede da Armada, pois é moi importante, moi atractivo para unha parte moi importante do cliente turístico que se achega ao noso territorio. Por poñer un exemplo, non? A primeira guía de baterías de costa que sacamos de Patrimonio Militar de Ferrol foi un bestseller absoluto. Aínda non estaba presentada e xa estaba esgotada da cantidad de peticións que se nos estaban facendo de todo o territorio do Estado. Ademais, eu vivín moi de cerca isto que chamamos as batalletas familiares. Meu pai foi carteiro entre as baterías de Ferrol. Entón, a cantidad de xente que pasou por aí, que é susceptible de, unha vez pasado unha parte da súa vida aí por obligación ou por o que fora, que ten, de alguma maneira, algún interés en volver a visitar. Ese turismo sentimental. Ese turismo sentimental, pero o turismo de carácter histórico-militar tamén é importante para moitísima xente, quitando todo tipo de matices e de prexuicios que poida ter a xente. Eu creo que a historia que encerra todo ese entramado defensivo do Golfo Ártabro é moi atractiva, merece ser escoitada e, sobre todo, está enclavado nun espazo paisaxístico, é unha auténtica pasada, non? É unha absoluta felicidade pasear por onde están enclavados eses artefactos militares defensivos. Por lo tanto, eu agardo que se manteña ese impulso ás baterías, que non nos marquemos retos inútiles, porque sabemos que o papel pode con todo, pero logo están as complicacións administrativas de los permisos, de si isto é dunha comunidade de montes ou dun propietario particular, que moitas veces consume moitísimo tempo, pois definir moi ben os expedientes e poder actuar no territorio, pero eu creo que o produto é un produto espectacular e que se mantén no tempo, máis pronto que tarde, eu creo que unha cuestión dun par de anos ou 3 anos vamos a ter realmente un produto moi competitivo a nivel internacional, de moito interés a nivel estatal, e que vai atraer a moitísima xente, e que vai, sobre todo, ocasionar unha experiencia cultural moi potente na xente que se achegue sin prexuicios, como digo, a ese ámbito, non? Porque encerra un montón de historias e de historia que é moi atractiva de coñecer, non? Y Ferrol tiene todo tipo de turismos, por ejemplo, el de arte urbano, también con esas meninas de Canido. También tenemos que destacar Fene, que también tiene bastante protagonismo con esos murales y esos reconocimientos que está obteniendo. ¿Qué opina de este tipo de atractivo? Aí sí que estou preso tamén da miña propia identidade, non? Eu creo que a mí tocame xestionar un proxecto en Carballo que ademais saiu cando eu cheguei ao Concello, porque non me dá caso aquí contar como xurdiu, pero eu son afeccionado a este tipo de arte desde hai moito tempo. Estou tamén completamente convencido de que esa arte mellora o territorio e a sociedade de onde empeza a funcionar. Eu creo que Ferrol ten a sorte de ter as meninas de Canido, por suposto. Eduardo sabe que eu son cómplice absoluto deste proxecto, pero tamén estou totalmente enamorado do proxecto de Fene, que me parece que con tanta voluntariedade que sexan capaces de, durante 3 anos consecutivos, colocarse como a mellor obra a nivel mundial na plataforma Street Art Cities, é fantástico. Es que es alucinante esos murales, la verdad, visto pasar por allí. É alucinante, creo que están facendo un traballo absolutamente máxico, e digo eu que seguramente temos un dos festivales no meu concello con un respaldo municipal, porque é un festival municipal moi grande, moito máis caros que os outros, moito máis ecléptico que o mellor que outros, pero que a dificultade de destacar a nivel internacional é terrible, non? Porque se fan cousas moi boas e moi bons eventos. Por lo tanto, o que se está facendo aquí, tanto con meninas como con Fene, é unha pasada a nivel de proxección internacional. Eu, medio en broma, pero medio en serio tamén, en varias roldas de prensa dixen que eu nos últimos anos acercaba máis a Ferrol por Canido que por Ferrol. É como se o barrio se estuvera comendo a cidade, non? E creo que eso sobo... Es que es un antes y un después el barrio, de lo que era a lo que ha resurgido. A mí pareceme fantástico, é mundialmente coñecido. No noso festival en Carballo veñen artistas a nivel global todos os anos, todos coñecen meninas, agora xa todo o mundo empeza a coñecer
ter fene tamén, e creo que nesta provincia, a través dunha línea de axudas tamén da propia Deputación da área que me toca presidir para festivales, pois estamos conseguindo de que a Coruña destaque claramente na arte pública, porque se vamos ao purismo, arte urbana é a non legal, e a arte pública é a subvencionada. Nós facemos arte pública, pero facemos arte pública de moitísima calidade. Eu creo que temos unha fortuna de telo en esta comarca, en esta cidade. Xa digo, coexisten na comarca dos festivales moi chulos que se poden complementar perfectamente coas Pontes, que tamén ten un festival aí potente e cada vez con máis calidade. E, por tanto, tamén no arte urbano somos un territorio de referencia, ou sodes un territorio de referencia, e, polo tanto, unha alegría enorme. Y dentro de este amplio abanico de vertientes del turismo, este año en la Feria Internacional del Turismo presentaban otro tipo de turismo, el eclipse solar, que va a tener lugar en el próximo mes de agosto. ¿Qué repercusión real puede tener en la provincia y especialmente estando aquí en Ferrol? Nós, con unha sinceridade brutal, vou a dicir o que eu penso. Vamos a ver, nós fomos a Fitur a promocionar Eclipse. E agora mesmo non facemos promoción, porque o que estamos vendo aquí xa hai un nivel de carga sobre o territorio para o fenómeno 12 de agosto altísimo. Ya a estas alturas. Eu creo que hai tempo que queda moi pouca disposición de aloxamento aquí. A mí o que me asusta, e creo que aínda non somos absolutamente conscientes, é como vamos a xestionar os fluxos e as dinámicas de mobilidade dese día. Estamos falando de 12 de agosto, temporada alta, prácticamente todo o territorio xa a tope, ou eu agardo que este a tope, porque sería unha mala noticia se en agosto non estuvéramos nun nivel alto de ocupación. Entón, toda a cantidade de xente que vai subir desde as zonas periféricas de eclipse total, a zona de eclipse total, tanto desde Portugal como dende o sur, a medida que se foi colapsando Castela León, a xente foi buscando en Galiza pois esa dimensión para ver o eclipse, fomos comprobando que xa queda moi pouca disponibilidade. Ahora mesmo, no Porto da Coruña, hai incluso os grandes cruceiros que están pedindo atraque para o 12 de agosto solamente co motivo de eclipse. Polo tanto, eu que agardo é que sexamos capaces de xestionar todo o que nos ven por encima, en riba, durante ese día, os días antes e despois, e sobre todo que a xente teña bo tempo para disfrutar dun fenómeno que se dá unha vez na vida das persoas. É o que vai facer a Deputación. Xa temos programados tamén os eventos, sobre todo dedicados aos concellos e á parte técnica, a intentar concienciar en cuestións de seguridade. Seguridade a hora de comprobar, de visualizar o evento, evidentemente, de manter todas as medidas de seguridade oculares e non oculares a tope para que non teñamos que lamentar ningún dano, e sobre todo concienciar, que tamén o está facendo Xunta Galicia e a Delegación do Goberno con intensidade en diferentes reunións que vamos tendo, que temos que ter protocolos de mobilidade moi ben coordinados para que, por desgraza, nos ámbitos onde a xente se vai a chegar a ver o eclipse poden seguir pasando cousas, accidentes, infartos, calquer tipo de casuística co baño, e, polo tanto, non debemos ter as estradas colapsadas, e debemos ter medidas que sexan capaces de xenar movimentos de seguridade para que non haxa que, de alguma maneira, lamentar cuestións que ninguén quere lamentar. Polo tanto, eu que fago un chamamento ás administracións públicas e a todo o público local que vaya a extremar as precaucións, a extremar as precaucións, facerlle caso aos protocolos, e saber que en outras latitudes onde tuveron xa eclipses totales nos últimos anos, houve problemas sanitarios, incluso de chegar a lamentar cegueiras por non estar ben protegidos. Moi importante, por tanto, tomar estas medidas de protección e prevención. E sobre todo eso, que vivimos nun país que ten a veces estradas estreitas, que van a praias moi bonitas, que todos vamos a querer facer fotos en sitios moi bonitas, vamos a ter un montón de instagramers buscando as mellores tomas posibles, pero que temos que estar moi ben coordinados para que todo iso, e todo ese fluxo de xente que se vai a chegar sobre todo ao ámbito costeiro,
pois non ocasione, pois, sobre todo, sobrecargas. Por lo tanto, ahora ya no es el momento de promoción, sino no es el momento de prevención, ya, de cara al 12 de agosto. A prevención é moi importante. E logo, eu sei que hai concellos que están facendo, programando avistamentos, que a xente nas programacións que teñen os concellos que sea meticulosa a hora de seguir as directrices que lle vai dar cada administración local para mellorar o avistamento e a experiencia do fenómeno, pero bueno, que temos que estar preparados para unha avalancha que aínda non somos conscientes do que pode significar. No, la verdad que diciéndolo ya tanto tiempo que se vayan preparando, la verdad. Solo un dato, por si sirve de algo, comentaba esta mañá, eu fui a Valladolid a unha charla sobre o eclipse hai 2 anos. Soria e Palencia xa estaban traballando o eclipse, xa estaban prácticamente a tope o 12 de agosto. Por lo tanto, nos vamos con ano e medio ou 2 anos de retraso. Estamos empezando a ter consciencia de o que vai a significar todo o fluxo de personas que nos vai a chegar. Por lo tanto, cuidadiño, prevención e sobre todo que poidamos, sobre todo delo, non? Porque o gallá teñamos un bo día, porque é algo que inolvidable e que nun territorio só se dá unha. Creo que o próximo que vamos a ter por aquí é dentro de 234 anos ou así. Habrá que aprovechar. Vai a estar complicado que o podamos ver. Sí, poder llegar nosotros hasta allí. Sí. José Regueira, vicepresidente de la Diputación de A Coruña, muchas gracias por venir esta noche y por mostrar ese optimismo del potencial que tiene en la comarca de Ferrolterra, Eume y Ortegal, y esperemos que eso que señalaba, que esto empieza y está despegando, sea así. Muchas gracias y seguiremos atentos de todas estas iniciativas que llevan a cabo. Un placer, muchísimas gracias a vos por convidar. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM, en la 90.6. Que pasen una feliz noche.